Medallas para os campeóns demostran o seu afán de superación no deporte e na vida. Puxéronse a prova nos 21 xogos autonómicos de natación Special Olympics. Primeiro foi a prova corta, que foi a de 25, despois, agora por la tarde, foi a de 50, foi un pouco dura porque, claro, se me olvidou ponerme as gafas, claro. Eso es un retraso total. Y ahora fue la de relevos, que le di el paraplis y me metí en los tres primeros puestos. Quedé de quinto y tercero. Sí, voy a veces a nadar allí en Orense, en Pabellón de Remedios. A que nadar, lo importante es participar, ganar o perder. Y además tengo unos amigos desde el centro. Algunos tamén fomos a que ayudarles. As competicións celebráronse en Lugo, na piscina municipal das Pedreiras. Os xogos tiveron o apoio da Deputación e o Concello de Lugo. Os valores que ten o deporte, non? E que temos que tratar de trasladar a toda a sociedade. Respeto, igualdad, competitividade, pero ao mesmo tempo nunha deportividade que desde logo quedou demostrada que é asombrosa, non? Eu alegrome moito porque eles o disfrutaron, o pasaron ben, e se demostra unha vez máis que, bueno, pois terán unhas capacidades diferentes, pero desde logo teñen moitas capacidades. Normalización, non? De que todas as persoas podemos facer calquer tipo de deporte, neste caso natación, que nos propoñamos, porque temos as capacidades suficientes. Participaron 360 nadadores de 22 entidades de toda Galicia. Y tengo un nieto que está participando y claro, vine con él porque es como si fuera mi hijo. Lo tengo por hijo a cargo. Se ven más libres, mejores. O sea, para mí mi hijo lo vive mucho, lo vive intensamente. Porque él dice que también hace deporte como su hermano. Su hermano juega al fútbol, pues él hace muchos deportes. Él lo lleva a todos los deportes que hay, lo lleva. Para a organización o balance foi moi positivo. Tanto en autoestima como en superación e, sobre todo, como integración dentro do colectivo. E iso é o dos objetivos. Pois, a marxen deso, pois, están a cara de felicidade, as medallas e todo o demais. Pero ese é o objetivo deles, o noso é, pois, sacar o máximo posible deles dentro da súa promoción das habilidades. Este é un dos camiños hacia a plena inclusión desta xente que ten capacidades diferentes. Polo tanto, desde a nosa asociación apoiaremos calquer iniciativa donde os nosos usuarios e os usuarios das demais asociacións podan demostrar ao público en general o ímpeto e a actitud positiva que teñen. A natación para eles é moito máis que un deporte. A natación me aporta vitalidade, me aporta espírito sosegado, aunque hoxe estuve un poquitín nerviosa, e espírito de lucha. É un deporte que a mí me gustou sempre. E fui orense, fui por todo Galicia competindo e agora aquí, a primeira vez que eu compito na cidade de Lugo. A piscina das Pedreiras foi escenario dunha gran competición na que estes deportistas puxeron todo o entusiasmo e os xogos autonómicos de natación Special Olympics axudaron á superación de barreiras e prexuizos.